Xunto á alopecia, as canas sempre foron motivo de preocupación e mesmo de vergoña para moitas mulleres. Mais este escenario está mudando nos últimos anos. Cada vez son máis as famosas que as locen con orgullo, como a actriz Ángela Molina ou a mesmísima Raíña Leticia. Lo natural es lo mejor. E que o argumento de que os homes con canas son maduros e atractivos e as mulleres, pola contra, se ven avellentadas, xa non convence tanto ao sector feminino da poboación. Xa vai sendo hora de que as mulleres dá igual que nos digan que homes ten moi interesante e as mulleres non. Para moitas, deixar que as canas vayan gañando terreo é cuestión de amor propio. Que teñen que vir co tempo, non queda outra. Non me importa que se vexan. Con todo, aínda hai a quen esta nova tendencia non lle acaba de convencer e segue preferindo tapar as canas con tinturas. E outra modalidade que suma adeptos é a de intentar disimular que son canas de verdade, con técnicas como a do sal e pementa, de tal forma que parecen mechas. Así que sí, as canas son tendencia, pero teñen aínda moitos inimigos. Serán cada vez máis comuns as melenas prateadas ou asistimos a unha moda pasaxeira? Suéltate el pelo. Pois imos a preguntarlle a nosa María Martínez. Miguel Mandallo, estás con ela. A ver, lévanse as canas e, sobre todo, como facer para levalas, pero a moda. Ben, se necesitan preparación tamén. Miguel. Eu creo que moi guapo, non? Ay, perdón, Rocío, perdón, que estamos aquí porque claro que lle quedan ben a todo o mundo porque, por favor, mirade con quen estamos ca nosa María Martínez. María, que tal? Hola, bons días, moi ben. Eu estaba xa analizando o pelo, Sí. porque ti que queres deixar as canas, pero si non tes nin edad de canas. Pero mira, as canas están vindo para quedarse. É unha moda que se está levando moitísimo máis. A xente antes ocultaba as canas, era como un signo de que xa estábamos maior, en cambio, agora lúcenas orgullosas, orgullosísimas. Queríache enseñar, ademais, na revista Ola desta semana, a nosa Raíña Leticia, como as luce que tiña ese mechón oculto que agora o mostra, porque cando aparta o pelo se lle ve, orgullosísima desas canas, un icono da belleza como é Carolina de Mónaco, que as súas canas natural, que antes levaba as canas a xente que xa se cansaba de teñir con 70 anos ou así, pero hoxe teño aquí na peluquería xente de 50 que decidiu deixar as canas, pois porque sí, porque lle gusta, porque é un signo de elegancia, de belleza, porque o pelo, ademais, canoso dá luz á cana, pero non unha cana porque sí, hai que cuidalo, hai que hidratalo, levar un corte con moito estilo, eso axuda moitísimo, un corte bob, cunha nuca corta, un pelo corto. A cana ten que ser cuidada, brillante e moi hidratada. Claro, porque cada vez teñen máis cuidados as canas, non? Non é deixalas e xa está. Non é deixalas e xa está. A ver, se ti deixas o pelo o natural, pois sí que é verdad que a veces a xente di bótanme anos. A cana ten que ser moi limpia, moi cuidada, con uns champús que hoxe son como morados. Vouche mostrar para que a xente non se asuste, porque ás veces decimos tedes que lavar o pelo con estos champús violetas. Fijádevos como son de violetas. Isto que nos fai é darlle un pigmento, aí tes, Aí ves? estamos xa con Mira, as mans aquí no ar. embadurnados. Este matiz violeta o que fai é que lle quito o amarillo ás canas, porque non todas as canas son iguales. Hai canas que tiran moito amarillo e vese como un aspecto como embellecido, como sucio. Entón, estes champús o que nos fan é neutralizar esos amarillos e deixarlo máis plata, máis bonito, sin pasarnos, porque a veces se te pasas moito quedan moi morados, Cuidado con eso. Pois, María, que clase expresa aquí. Moitísimas gracias, compañeiros. Xa vedes que as canas veñen para quedarse. Para quedarse.